búsqueda se inicia hoxe, xa con outros datos máis de geolocalización que non disponimos onte pola tarde e de telefonía móvil e que acota de alguna maneira pois, a posibilidade de encontrar unha determinada zona que apunta desde a zona de Alcalda, Padarnelo, hacia zona de Huelva de Sanabria, Camarzana de Tera, e, bueno, é unha zona amplia, tamén se intentará buscar e tamén coordinado coa Federación do Goberno de Zamora e coa Comandancia de Zamora a búsqueda en esa zona. Tamén aquí vamos a seguir buscando, porque efectivamente estos non son datos exactos e concretos de geolocalización en donde está, sino son datos territoriales de extensión e donde acerca máis a posibilidad de que aí este alguien. Es prácticamente un piloto. Capitán Juanpín, que le pregunta a usted, ¿en qué vaya a consistir estas labores de búsqueda? Sí, pues a búsqueda vamos a concretar xa por unha zona geográfica, como dixo o delegado, xa delimitado, ¿no?, entre a Camba e Puebla de Sanabria, que foron onde emitiu as últimas señales de geolocalización. Pero claro, é unha zona bastante amplia, non é limitada, e entón aquí o que desde a Comandancia de Ourense pues vamos a participar con os medios terrestres en torno a unhas 8 ou 9 patrullas a recorrer todo a zona en búsqueda de esa avioneta desaparecida, e tamén se o tempo permite que os medios aéreos disponibles na Guardia Civil, así como o Servicio Marítimo e o USAR, ¿no?, por vía aérea, sempre que a climatología sea favorable, ¿no? Tamén temos outros medios como son drones, pero bueno, se continua así o vento e a chuvia, pues non nos podemos utilizar, pero de todas maneras contamos a cos medios descritos anteriormente. Porque estamos a falar unha zona que é bastante montañosa. Sí, hai unha zona inaccesible, por eso tamén vai ser bastante útil o uso dos medios aéreos os drones, os helicópteros e todos os medios que han sido movilizados. Bueno, sí, a zona é bastante complicada, pero bueno, disponemos tamén de medios terrestres de todoterrenos que ainda podemos en algúns sitios podemos acotar a búsqueda, ¿no? Desa aeronave, o único ocupante, o piloto, sabemos a súa procedencia? Sí, o piloto previsiblemente, o sea, non temos a identificación exacta en este momento, somos que é un home que casado, ten dos fillos e non podo decir en este momento con exactitude máis datos. Non exacto, supoño que na próxima intervención que daremos aos medios ao longo desta mañá daremos máis. Sabemos se é galego, se temos ese dato? Creo que non é galego e entón, pois, bueno, se dirigía hacia Córdoba. Na súa, bueno, pertenece a unha empresa que traballa para os medios de extinción da Xunta de Galicia e, polo tanto, neste momento, a nivel de datos personales, non podo dar ningún dato personal. Perfecto, moitísimas gracias.